temos a alternativa máis útil para defender os dereitos colectivos do conxunto dos cidadáns. Temos a alternativa máis útil para defender o estado do benestar. Nos apostamos claramente por manter ese estado do benestar porque en momentos de crisis como este, en momentos de dificultades, cando miles de galegos e galegas están pasando por unha dificultade extrema, é máis necesario que nunca manter eses servicios básicos como é a sanidade, como é a educación, como son os servicios sociais. E é posible mantelos de calidade e gratuitos, pero hai que ter a iniciativa política e o convencemento político de facelo. É a alternativa máis útil para aqueles que queiran máis democracia, que demandan máis participación dos cidadáns nas decisións políticas. É a alternativa máis útil para aqueles que demandan máis justicia social, para aqueles que non poden tolerar que mentres miles de galegos e galegas entran na exclusión social, 3 ou 4 señores, por fundir as dúas caixas que tiñamos en Galiza, levan indemnizacións millonarias. Para aqueles que se lle revolve o estómago con estas cousas, a alternativa do BNG é a alternativa máis útil.